Boa tarde de novo a todos. Esta pregunta demostra a realidade que quere ocultar o Partido Popular. Como unha situación dramática de un conxunto moi importante de traballadoras deste país non é atendida por aqueles que poden dar unha solución. Falamos dos 95 despidos que se van a producir se non intervén o goberno na rede galega de quioscos que, como saben, é pertencente a Xes Galicia e tamén a Cogami. Despidos que se dan nun contexto dun concurso que algúns entendemos que ten que ir no camiño de plantexar que un concurso posiblemente culpable por unha sensación e que parece que existe unha manipulación de contas para tratar de asimilar unha insolvencia que non é real e, polo tanto, poder desfacerse de unha forma gratuita destes traballadores e que se xe fogasa quen pague os seus despidos e salarios. Estes traballadores que levan 4 meses sin cobrar e que, polo tanto, nos precisamos de unha actuación contundente da Xunta para que nos diga que vai a facer para manter eses postos de traballo, sobre todo porque ten compromisos e ten obligación de rescatar a estes traballadores porque a Xunta puso moito dinheiro nesta empresa. Esta empresa da economía social ten recibido no último ano 1 millón de euros, con compromiso de facer un plan de viabilidade que durase ata 2018, 1 millón de euros que bastante máis cantidade do que costa o conxunto dos salarios dos seus traballadores, porque o conxunto dos salarios, a carga salarial, apenas son 908.000. Por tanto, a Xunta de Galicia deberá explicar como se dá 1 millón de euros a unha empresa da economía social para que manteña os seus postos de traballo, se sanea 2018, e 3 meses despois se presenta un concurso voluntario para deixar a estes traballadores sin un peso, sin cobrar e sin os seus postos de traballo. Sobre todo, cando forman parte dun centro especial de emprego que, como vostedes saben, ten o 50% de sempre xa subvencionado os seus costos laborais. Por tanto, alguén terá que explicar como é posible que unha vez que se insista 1 millón de euros nesa empresa, automáticamente despois, ese dinheiro non chega aos traballadores, sino que non sabemos para que é utilizado e leva a esa empresa a un concurso que, insisto, nos creemos que tremendamente irregular. Por tanto, aquí hai un compromiso da Xunta de Galicia que nos gustaría que explicase que medidas vai adoptar para dar solución, dar cabida a estes traballadores e, sobre todo, para fiscalizar e demostrar onde están os cartos que recibiu a empresa co único objetivo de manter os seus postos de traballo. Se non é así, dende logo, terán vostedes que poñer encima da mesa cal é a súa labor de fiscalización, porque é unha labor que, por desgraza, está en dúbida en Galicia, porque xa existen casos anteriores, como todos coñecemos, onde as axudas para emprego ou para formación de desempregados foron utilizados de forma fraudulenta e por eso está sendo, por exemplo, investigada a propia responsable da Consellería.